Sería a luz que me alagaba os ollos da vida roubada a morte veciña, pero todos me apalpaban incrédulos, colléndome das mans. Todos aqueles que me amaran morto, amábame máis vivo. Abríranse dúas portas en direccións opostas e escollín a que se abría cara a vida, co sol entrando aito polas fiestras. Tería que reanudarme e regresar á miña propia vida sen contaxiarme outra vez de min mesmo. Retocaría o guión e mudaría outra vez de personaxe, retomando